Bo día, boa tarde a todos e todas. Antes de nada, agradecer ao Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos do Consello da Cultura Galega, en especial a Paz Filgueira e a Rosa Arcos, a posibilidade de participar nestas xornadas. Eu son Lara Fuentes, son técnica de Igualdade en FADEMUR, a Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia, e hoxe estou aquí para presentar o estudo Mulleres víctimas de violencia no medio rural. Antes de nada, gustaríame puntualizar o relacionado co uso da voz. Entender a voz como unha construcción colectiva, como o conxunto das experiencias de todas as mulleres que me preceden e que viven e habitan o rural. Ao longo dos anos e da experiencia de FADEMUR, da intervención no propio territorio, detectouse que as mulleres que viven no rural non sofren, perciben e viven a violencia de xénero do mesmo xeito. De aí xordeu a nosa demanda de que no Pacto de Estado se recolleran estas singularidades e que se nos dotara das ferramentas para traballar no eido da violencia de xénero tamén no rural. Os resultados que se presentan nesta xornada proveñen da enquisa realizada por FADEMUR para a Delegación do Goberno dentro dos acordos do Pacto de Estado. Esta enquisa é unha aproximación ao colectivo das mulleres que viven en poboacións de menos de 20.000 habitantes, das comunidades de Andalucía, A Rioxa, Galicia, Castela-A Mancha, Extremadura, Aragón e Castela León. Realizáronse tres tipos de enquisas. Por un lado, unha ás mulleres que viven no rural, en xeral. Por outro lado, a profesionais que traballan neste ámbito, médicos e médicas, psicólogos e psicólogas, asociacións de mulleres que traballan con víctimas, xuizas, xueces. Tamén, en terceiro lugar, se realizaron 23 entrevistas en profundidade a mulleres que sufriron violencia de xénero pois, neste medio. Seguindo a filósofa Celia Amorós, conceptualizar é politizar, e politizar é intervir e actuar. Isto implica pasar do anecdótico á categoría. É dicir, supón apropiarse desa invisibilización imposta e pasar a formar parte do obxecto do estudo. Que a violencia de xénero no medio rural sea o obxecto de estudo en sí. Isto posibilita analizar o fenómeno da violencia de xénero agora sí, con todas as especificidades deste medio rural. Só desta maneira poderemos realmente traballar sobre a violencia de xénero no ámbito rural e levar a cabo programas específicos como os que xa temos iniciado a nivel estatal, Cultivando Igualdade, por exemplo, e outros a nivel FADEMUR Galicia, como Aliadas Sororas, entre outros. Este estudo deixa ver que aínda existe unha grande inexactitude coa propia definición da violencia de xénero e tamén pon de manifesto unha gran presenza dela no medio rural. 6 de cada 10 mulleres rurais di coñecer a outras mulleres que padeceron a violencia e a sofreron. Tamén destacar as barreiras derivadas da dificultade de acceso aos recursos específicos, tanto polo descoñecemento como pola distancia xeográfica, a dificultade de chegar a estos lugares. Tamén atopamos outras barreiras en relación a actuar fronte á violencia de xénero relacionados co medo, ca vergonza, ca culpabilidade tan comuns no medio rural. A través da experiencia das propias mulleres que habitan o rural e que participaron nesta enquisa, podemos poñerlle voz. Agora sí cedo a miña voz, a miña palabra, a Inés Lamela, supervivente de violencia de xénero e autora do libro As miñas fillas devolvéronme a vida, quen pode expresar como propia protagonista a súa visión da violencia de xénero no medio rural. Lo que peor llevaba era el comentario de los vecinos. Me sentía como, ¿cómo decirte?, de que era yo la culpable, porque él siempre era el bueno. Entonces es como nadie te ayuda, al contrario, te juzgan. Y eso es lo que más te impide que tú puedas hablar, que tú puedas ir pues, junto a la policía o junto de un vecino y decirle lo que te pasa. Porque siempre tienes el miedo de que tú seas la culpable. Y eso es lo que más te impide hablar. Tenías cerca de casa un centro al que poder acudir, algo donde algún sitio donde informarte, alguna asociación, que alguien que te pudiera ayudar? No, no hay nada. A ver, en rural hay los vecinos y nada más. <laughs> No hay más, es que no hay más. Después, bueno, sí, está la Guardia Civil, pero es que ahí no, es un paso que es como si no lo viera, porque no... como decir una cosa prohibida, no te atreves a ir ahí. Y no hay nada más. ¿Cuántos kilómetros tenías para poder llegar, por ejemplo, a un sitio donde hubiera una casa de la mujer o un centro social? Casi 40 kilómetros. ¿Y tú te podías mover 40 kilómetros sin depender de nadie? Sin levantar sospechas, sin que no te... Aunque me pudiera mover, no sabía de que había todo eso. Entonces, al no saberlo, ya no vas. Porque no... En una aldea no te dicen o no tienes la información de que hay una casa de la mujer, de que hay una sección de policía de que te puede ayudar, de que hay el gobierno civil, o sea, la delegación del gobierno. Tú no sabes todo eso. Entonces, al no saber eso todo, tampoco tienes posibilidad de ir y tampoco es a dónde vas, decirle a dónde vas toda la mañana. No, porque tienes que atender a los animales, tienes que atender a lo que, bueno, a los labores da casa, todo lo que hai, todo lo que estás haciendo en el campo diariamente. Y faltar una mañana para ir a eses sitios que no sabes dellos, pues como que no. No é, eso non é accesible en unha aldea del medio rural, no.